Ola de novo, benvidos a unha nova entrega do Preguntoiro. Pechamos hoxe a nosa ronda de conversas cos representantes dos grupos municipais e facémolo co alcalde Martiño Noriega. Boa noite, benvido. Hola, moi boa noite, que tal? A foto do día é a do seu encontro co arcebispo compostelán. Había moita expectación, un pouco alentada por esta polémica da súa ausencia na ofrenda do apóstolo. Foi un encontro cordial, dixeron as dúas partes, non? Totalmente, non? É dicir, foi un encontro interesante, cordial, e onde puxemos en riba da mesa cuestións que verdadeiramente lle preocupan a cidade e que nunca negamos, polo menos dentro do goberno que está a fronte e que leva o alcume de Compostela Aberta, non? É dicir, sempre falamos de que había que manter relación ca Xunta, ca Universidade, ca Igrexa, que a Igrexa a maiores da dimensión religiosa ten unha dimensión patrimonial, cultural, turística, e que a maiores ten entidades que fan un traballo no social e que dentro do Concello sempre ia haber vasos comunicantes, non? E máis alá de determinadas polémicas que ás veces sí que creo que son bastante artificiais, eu creo que puxemos en riba da mesa pois as obras da catedral, as entidades que están a traballar no social, un pouco a dimensión e influencia pois, da Igrexa na cidade e un respeto absoluto polas posicións de cada quen. Entón, mentre sexan eses parámetros, a verdade é que foi un encontro do que eu estou satisfeito e creo que non foi artificial na medida en que dixemos que era cordial. Foi o primeiro, pero non o último. Non. Eu teño a responsabilidade das relacións institucionais e teño a vontade, independentemente das posicións das partes, de manter un diálogo permanente ca Universidade, onde foi o encontro co rector, ca Igrexa, hoxe co arcebispo, e estamos agardando pola resposta do presidente da Xunta para ter ese encontro que solicitamos tamén ao mesmo tempo que os outros dous interlocutores, non? E, Non polo ten data tanto, aínda, entón, para verse con Feijóo. parece ser que na prensa filtrouse de que iba a ser neste mes de xullo, non? E polo tanto, hai vontade de ter eses encontros, de practicar o diálogo, de discrepar onde haxa que discrepar, pero de entender que hai que poñer as cousas en común que nos afectan a nivel da cidade. Dicía vostede ao remate dese encontro que se vai celebrar unha xunta de voceiros para tratar o tema da representación institucional na ofrenda. Tiñamos hai uns días aquí a Paco Reyes que estaba moi molesto porque dicía que el solicitou esa xunta de voceiros hai 15 días e que non tivera resposta. Non descartaba incluso solicitar un pleno extraordinario para tratar ese asunto. Será preciso chegar a ese punto? Eu creo que non hai que mesturar as cousas e hai que entender quen ten a representatividade de cada quen, non? E os roles de goberno e tamén os roles de oposición, sexa oposición constructiva ou oposición destructiva, non? E en ese sentido, eu creo que hai que facer unha digestión dos resultados electorais, non? E hai que entender pois, cal foi o reparto de roles e que todos temos que asumir ese reparto de roles con xenerosidade, non? E que eu teño vontade de ser absolutamente escrupuloso e respetuoso coas posicións da oposición, non? Pero non cambiar un pouco o código de roles ou mover os marcos en exceso, non? Porque eso tampouco aconteceu nunca na cidade. Dito isto, vais a celebrar a xunta de portavoces, vais a falar deste tema, pero eu creo que hai determinadas competencias que máis alá de que se falen en xunta de portavoces en pleno son de quen son. E determinadas posicións que poden ser lexítimas. Iso nega a posibilidade de que a corporación este representada a través dos seus grupos en eventos religiosos? Para nada. E que se actúe con absoluta liberdade. Pero igual que eu digo iso, tamén pode acontecer o contrario cando falemos da responsabilidade do goberno. Cal vai ser a proposta que vai levar Compostela Aberta esa xunta de voceiros? Como ve a día de hoxe vostede o papel do Concello e do Goberno neses actos do 25 de xullo? Nós temos un pouco a vontade explicitada no que veu sendo o noso programa electoral e logo xa na práctica en determinados actos de intentar diferenciar o que é o espazo civil do espazo religioso e facelo sin xerar grandes distorsións, entendendo que incluso unha cuestión que aparece recollida na propia Constitución o que é a cuestión da confesionalidade ou da laicidade, non? Creemos que é algo que non está normalizado e que compre normalizar. Iso significa que non vai haber unha posición de diálogo coa Igrexa? Oxe, demostramos que non. Iso significa que atentamos contra as tradicións? Eu creo que as tradicións perviven máis alá do que o rol institucional nelas. Eu coñezo moitas tradicións que levan centos de anos levándose a cabo e non están condicionadas polos roles institucionais, non? Creo que no fondo é unha miopía política afirmar iso, non? E polo tanto o noso rol, un rol institucional, hai unha vontade, que eu creo que está socializada, de intentar diferenciar o espacio civil do religioso, hai un respeto, pero hai tamén a posición de entender que sería
o día 25 vai haber xente que veña a casa de todos e todas como é o Concello, que será atendida de maneira respetuoso e que a xente que veña pois aos eventos, polo menos civis, van a ser tamén recepcionados como merecen, non? É dicir, que vostede está disposto a recibir o delegado Rexo no Pazo de Raxoi, Faltaría a máis. estar presente na Praza do Obradoiro mentres... Que eu creo que hai, se estamos a falar de diferenciar o espazo civil do relixioso, estamos a falar de diferenciar diso, non? E logo de perfilar. Dito isto, será unha cuestión que informaremos xa o momento, porque hai moitos detalles, como a interlocución feita ca Casa Real, da que todavía non temos constancia, e cuestións que van a condicionar o evento, e chegado o momento, pois, un pouco perfilaremos máis polo miúdo, non? Pero eu tamén quero decir unha cuestión, é dicir, e o comentaba contigo antes de comenzar a entrevista, en todas as xuntanzas que hai polos barrios, co foro cívico, cando se están a pasar os días e estamos a enfrontar os problemas, é dicir, pode sair o tema da intermodal, das obras nos barrios, da situación social, o modelo educativo, o transporte público, pero de verdade que este tipo de cuestións, incluso en todos os foros plurais, non están riba da mesa. Entón, a min a veces dame a sensación de vivir en realidades paralelas. Hoxe incluso co arcebispo tampouco estivo nomeadamente ou de maneira significativa en riba da mesa. Falamos das obras da catedral, falamos da relación, falamos do Ano Santo, falamos un pouco das posicións de cada quen. Eu o respeto, con isto non quero decir que non estea disposto a falar de todo, pero sí que teño a sensación de que, polo menos na realidade social, hai axendas paralelas. No, pero nesas axendas paralelas tamén toma partido, por exemplo, o presidente da Xunta. Falaba vostede antes das tradicións, non sei se será unha mensaxe a Alberto Núñez Feijóo despois dese discurso no acto de entrega das medallas Castelao. Por certo, tal vez moi criticada a súa ausencia nese acto. Sí, estou a comprobar como a ausencia ou a presencia do alcalde de Compostela ten unha dimensión que eu, na verdade, non agardaba, e máis alá de que houbera unha lectura política na ausencia das medidas Castelao e unha cuestión da xenda no personal, non agardaba que tivera tanta repercusión. Eu sí que fixemos colectivamente unha lectura de que había unha instrumentalización da figura de Castelao e un uso partidista do que debía ser un evento de recoñecemento a personalidades de Galicia. Eu creo que os feitos daquel día deron a razón, non? O propio presidente, aínda que o negue, e o negue Rueda, fixo, eu creo que, bueno, unha valoración que iba máis alá do acto do día, e aproveitou pois, incluso a figura de Castelao para cargar contra novos gobernos nas cidades, non só en Compostela, sino en Coruña ou en Ferrol, que legitimamente están a ser coherentes co mandato que teñen da cidadanía, non? Ao meu entender, eso tamén é extralimitarse, e ao meu entender, eso tamén é empregar partidistamente un acto institucional onde hai que manter un respeto, non? Polo tanto, bueno, a veces sorpréndeme ese doble raseiro, non? Bueno, non estivo. Claro, a miña seguinte reacción tería sido, bueno, e se chego a estar, e chego a escoitar iso, cal teria sido a miña reacción? Casi prefiro non ter estado. Hai quen di que pode ser unha falta de respecto para os premiados. Había unha compostelada, ademais, ver o boquete entre as persoas que recibiron a medalla Castelao, hai quen interpreta que se poden sentir ofendidos pola súa ausencia. Bueno, eu, mentres teña a posibilidade de falar directamente cos premiados, e no caso de ver o boquete, falei aquí na gala do fútbol galego o día anterior, que, por certo, bueno, estivo presentada por unha compañera desta casa, e eu sei que ela entende as razóns e que incluso, bueno, ten unha posición absolutamente neutral en todo este tipo de cuestións e comprende. Non creo que en ningún momento teña a sensación de que hai unha falta de respeto pola súa figura, todo o contrario. Polo menos, dentro do goberno compostelán, constame que dentro da cidade e da propia corporación ese non é un risco. Imos aos outros asuntos da realidade paralela. Seguimos á espera de que haxa un acordo entre os voceiros dos grupos da oposición e Compostela Aberta de cara a ese pleno de organización que se vai celebrar o luns. Esgotas o prazo. Sí, pero levámoslo deportivamente. É dicir, por parte de Compostela Aberta fixose un esforzo de diálogo, incluso de modificación de posicións, incluso de intentar axustar e conciliar o que é o noso código ético co que veu sendo un reparto de roles histórico na cidade nas últimas 5 legislaturas, entendendo que a proporcionalidade que lle corresponde á oposición e a legitimidade que ten de reivindicar recursos e medios non debe mesturarse cas responsabilidades de goberno, porque non é o mismo ter un área de goberno que estar nun rol de oposición, que os recursos en ambos os dos casos son necesarios, pero que non hai unha proporcionalidade pura, nunca houbo, non? E ese é un pouco a cuestión filosófica de fondo, non? Que agora parece ser que hai que entender que todo ese tipo de
reparto de responsabilidades e de recursos ten que facerse en base a unha proporcionalidade que nunca existiu en Santiago. Ou, por decirlo de alguma maneira, que casi se pretende equiparar o que é un rol de oposición con un rol de goberno, que eu creo que eso non pasou nin con Estévez, nin con Bugallo, nin con Conde Roa, nin con Currás, nin co propio Agustín Hernández. Entón, nos estamos a facer un esforzo de intentar ser coherentes ao noso código ético e tamén un pouco a tradición que houve aquí en Santiago respecto ao reparto de roles. Hai diferentes posicións, hainas. Nos dimos o debate paralelo? Non o dimos. Falamos de cifras? Non falamos. Pero que fixemos todos os esforzos de 3 xuntas de portavoces de encontros eu individualizados, sí. Que chega un momento que, bueno, que cando as posicións están claras, o que toca, pois, ir a pleno e que cada quen retrate as súas razóns e retrate as súas posicións e desdramatizalo, porque eu creo que os problemas da cidade van máis alá dese tipo de cuestións. É dicir, que non vai facer ningún novo intento daqui ao luns? Hai unha xunta de portavoces o propio luns pola mañán, non? Bueno, pois aí volverás a falar, non? Pero eu creo que as posicións están claras e agora o que lle toca ao resto dos grupos é se entenden que a proposta de Compostela Aberta non se axusta pois a isto que estou a decir ou que entenden que legitimamente ten que haber outra cuestión, pois que fagan contrapropostas e isto é a democracia, no fondo. É dialogar, é falar e é tamén asumir os resultados. Dicía onte Agustín Hernández que ten que vostede mirar para a nosa contorna e ver o que está pasando en outras cidades como en Ourense, que o PP con 10 concelleiros ten 6 dedicacións exclusivas. O señor Agustín Hernández sigue sen asumir os resultados electorais e sigue sin asumir que estamos a falar do Concello de Santiago e que aquí hai unha historia e eu non miro para Ourense, igual que tampouco miro para Vigo, onde, bueno, pois o actual alcalde fai un reparto discrecional dos recursos para a oposición moi a baixa, non? É dicir, eu creo que temos que ser coherentes co espazo de consenso que houve aquí, que el mesmo exerceu cando tiña responsabilidades, e non andar sempre en clave partidaria, porque nós estamos en estes momentos dende Compostela Aberta cun mandato cidadán, despois dunha victoria nas eleccións, certo é que non por maioría absoluta, cun mandato polo diálogo, pero tamén cun mandato para a gobernabilidade, non? E non estou para nada, nin teño tempo obsesionado con andar mirando para Ourense, para Vigo, porque lugares para comparar en todas as partes, non? El a maiores ven dun período de gobernabilidade onde gobernou cunha serie de criterios que ahora non acepta. Bueno, pois alá cada quen o seu. Eu o que sí que digo é que a situación non é sostible, é dicir, e non é porque teñamos grandes áreas de responsabilidade, nin é porque pasemos 13 ou 14 horas no Concello, non? Senón porque ningún cargo con responsabilidade está retribuído, todos están doblando xornada laboral, concelleiros que saen ás 3 do Concello e entran de tarde no seu traballo, moitos, en turnos, e teñen grandes áreas de xestión, e a xente lles está exixindo, non? Entonces, non entender iso e entender que o rol da oposición ten que ser maior do que foi históricamente, bueno, iso xa é unha batalla que un pode dar, que é lexítima, que o señor Agustín dé e que logo explique. Eu o que entendo que xa non vai máis e que a cidade non pode esperar por iso. Entón, cos recursos que determina a corporación, nos gobernaremos, mentre nos deixen gobernar. Os 3 voceiros da oposición coinciden e poñen o acento ademais en que Compostela Aberta non ten a maioría absoluta, pero din que o alcalde parece que non se deu conta aínda. Bueno, pois eso é unha maneira de velo. Eu son consciente, sei contar, hasta aí chego, e no fondo tamén son consciente do mandato que temos. Hai outros que, ao mellor, con menos da metade da representación que tiñan, queren os mesmos recursos. Entón, ao mellor non se deron conta do que pasou nas eleccións. Ou hai outros que non foron a lista máis votada e queren máis recursos dos que tiñan con máis concelleiros hai uns anos. Bueno, é que a hora de quen se dá conta ou non se dá conta é bastante relativo, non? É dicir, todos sabemos contar. E, no fondo, eu non estou para este tipo de cuestións. Eu teño claro cal foi o mandato. Falade, pero vostedes a responsabilidade de gobernar. E mentre nos deixen, imos a gobernar. Mellor con liñas de diálogo, sí, pero tampouco con imposicións, e tampouco con pulsos, e tampouco imos a cambiar o resultado das eleccións logo a posteriori por acordos contra a natura. Nós non vamos a entrar nesas, non? Que cada quen se retrate. Xa todos somos maiores e eu, no meu caso, xa veño dunha experiencia institucional e sei onde están os límites, non? E a veces non é tanto cuantitativo como cualitativo. Entón, cree vostede que pode chegar ao pleno do luns e que PP, PSOE e BNG teñan unha proposta alternativa que faga Compostela Aberta pactada entre eles? Eu agardo que non aconteza iso. E no caso do BNG non teño ninguna dúbida que iso non vai acontecer.
No caso do PP e do PSOE, deixa aberta a opción logo. Xa dixen outro día que solo acertei os resultados electorais, pero normalmente son moi mal pito niso. Estamos a falar do pleno de organización, pero que este é, digamos, o primeiro episodio, porque logo ven a tramitación dos orzamentos do ano que ven, que vostede tamén terá que buscar liñas de acordo coas outras formacións. Tal e como están as cousas... Primeiro buscaremos liña de acordo cos veciños e cas veciñas, iremos aos barrios, marcaremos prioridades, sinalaremos as cuestións fundamentais, e logo falaremos cos grupos, evidentemente, representativos de moitos veciños e veciñas de Santiago, como son o resto dos grupos da corporación, non? E intentaremos dialogar. O noso diálogo vai ser ca veciñanza e tamén con eles, pero en aberto, non nin en grandes acordos de despacho, nin tampouco nula comunicación. Ese é o modelo que intentamos tratar. E eu son optimista de que se chegue a acordos en cuestións puntuais, e se hai moito peche de posicións ou o seu intento de revertir realidades, bueno, a democracia, eu de verdad que estou nunha posición moi zen, non? De desdramatizalo todo, pero se se entende que non debemos gobernar, sempre hai outra posibilidad que configurar maiorías alternativas. Se estamos a un mes falando de posibles mocións de censura, por exemplo. Non, eu non a plantexo, nin a valoro a día de hoxe. Eu creo que as posicións dos grupos asumen de momento o reparto de roles, non? Pero como estamos falando a futuro, eu quero ser optimista. Son optimista por luns, pódeseme quitar a razón, son optimista este ano, son optimista todos os anos, e tamén teño experiencia en ter responsabilidade de xestión en situacións complicadas. Veño entrenado. Pois veremos o que acontece o luns. Dicíamos antes que tiña vostede pendente esa reunión co presidente da Xunta, falábamos da polémica polo acontecido nas medallas Castelao. Espera vostede que haxa bo ambiente nesa xuntanza? Non teño ningunha dúbida. Non teño ningunha dúbida porque entendo que temos que aparcar as posicións políticas, que moitas veces son antitéticas, e as posicións partidarias, de proxectos, e entender que eu, no meu caso, teño unha responsabilidade institucional que representar o Concello de Santiago, que é a capital do país, e que ele é o presidente do goberno do país, non? E que eu únicamente o que vou a reclamar é un tratamento xusto ao que é a capital, tanto no que é o financiamento, as ferramentas da capitalidade, como poden ser os fondos que hai nos orzamentos autonómicos para Santiago, o consorcio, o financiamento para outras entidades vitais para a cidade, como pode ser a universidade, que está a día de hoxe negociando o seu financiamento e que precisa de apoio institucional. E eu creo que aí poderemos buscar lugares de encontro que tampouco é tan complicado. Quero pensar que non é tan complicado. Bueno, son moitos cartos a pedir para distintas cousas, non? Non, porque hai que entender, por exemplo, que nos fondos que destinan os orzamentos para a capital, nos últimos anos hubo unha diminución sistemática cada ano. Nos últimos 3 anos creo que se pasouse de máis de 3 millóns de euros a 2 millóns, non? Co consorcio o mesmo, leva 7 anos baixando a aportación do Estado da Xunta, non? Entón, en algún momento teremos que decir, non vai máis, é dicir, somos a capital, temos que ter recursos para exercer a capitalidade, recepcionamos moitos dos servizos que precisa non só a cidadanía, sino o goberno galego, hai entidades aquí, e necesitamos ter un trato xusto. E non se trata de practicar o localismo, trátase de practicar a razón. Tampouco tantos cartos, simplemente que frene a sangría, que podamos empezar a poñer en marcha novas liñas de financiamento e recuperar un pouco a dinámica que a cidade tivo nos anos 90, e onde era recoñecida como capital e era financiada como capital e non como unha vila de terceira regional. Con todo o meu respeto a terceira regional, que algunha vez teño xogado algún partido, non? Cree que estamos logo nesa situación agora mesmo? Non, pero sí que teño a sensación de que hai que recuperar o discurso de cidade. Hai que decir, mira, isto non é simplemente unha cuestión municipal. A nos díxenos que temos que exercer a capitalidade, temos que ter recursos para facelo. É dicir, o corsé xa é moi complicado. E en estes momentos, nos entendemos que iso que hai que reclamar, e o resto das institucións e das entidades tocaralles decir se o ben xusto, se non, se comparten, pero eu teño claro que a nos o que nos toca, e coido que non únicamente por unha presión de Compostela Aberta, sino polo que escoito de sectores e segmentos da cidadanía, é dicir, que recuperar o tempo perdido. Aquí perdenos xa bastantes anos, e non falo únicamente da última legislatura. E hai outras cidades que elevan velocidade de cruceiro. E nós debemos empezar outra vez a recoller e a recuperar a velocidade, e debemos ter relación cas institucións. Bueno, pois estaremos pendentes do que acontece nesa xuntanza co presidente da Xunta antes nese pleno do luns que se prevé do máis animado. Alcalde, moitísimas grazas por acompañarnos como sempre. Oi, un placer estar aquí.
Pois isto foi todo no noso preguntoiro doxe. Xa saben, sigan atentos á actualidade a través das novas de Correo Televisión. Vémonos mañá. Moitas grazas por estaren aí.